Por tanto, creo que todo este compendio nos ten que levar na próxima legislatura a facer unha revisión con máis, digamos, con máis vocación e orientación sanitaria ou sociosanitaria das residencias de terceira idade en Galicia. E iso é, creo que, unha tarefa que temos diagnosticada e que temos que executar. As residencias privadas, que son as que habían cando cheguei á Xunta de Galicia, vamos a regular a través de decreto que normativa tiñen que cumprir as residencias privadas con dous obxectivos. Primeiro, as residencias privadas que se fagan a partir de ahora, as que lle condicionaremos o permiso de actividade para a súa posta en servizo, e dous, as residencias nas que hai bono cuidado, é dicir, onde hai persoas que están financiadas total ou parcialmente, plazas concertadas ou plazas de bono, por parte do diñeiro público. Eso, por suposto, de obligado cumprimento e directo cumprimento. E as residencias privadas no senso estricto, por suposto que tamén o decreto establecerá determinados mecanismos no ámbito das nosas competencias, o que podemos regular. Hai cousas que non se poden regular, pero hai cousas que sí se poden e se deben e é imprescindible regularlas.